Medran os casos de acoso no PSDG. Dúas exconcelleiras da Coruña denuncian a alcaldesa Inés Rei e o edil José Manuel Lajetuñas por acoso laboral. A denuncia foi presentada a través da canle interna do PSOE. A alcaldesa deféndese nun comunicado, pero o grupo municipal do PP exíxelle que compareza de urxencia. Traxedia en Baiona. Unha turista alemán de 85 anos faleceu arrastrada por unha onda mentres facía unha foto. Pouco despois, o mar devolvía o seu corpo xa sen vida á praia. As autoridades alertan sobre este tipo de imprudencias nun momento en que toda a costa do país está en aviso laranxa por forte temporal. E en Vilalba, a 3 días de que se celebre a tradicional Feira do Capón, os criadores comezan a traballar para que este manxar típico da mesa de noite boa luza as súas mellores galas. Que tal, como están? Boa noite. Traemos xa as noticias da xornada no telexornal Serán. E hoxe tamén máis denuncias de presuntos casos de acoso dentro das filas socialistas. Dúas exconcelleiras da Coruña denuncian a alcaldesa Inés Rei e o concelleiro de Facenda, José Manuel Lajetuñas, por acoso laboral. Fixeron as denuncias a través da canle interna do partido. A dirección do PSDG di que, de momento, non as coñece e non tomou decisión algunha con elas. As denuncias contra a alcaldesa da Coruña e o actual concelleiro de Facenda asinan a Eva Martínez Zacón e Esther Fontán, concelleiras con Inés Rei no anterior mandato e críticas coa súa xestión. Martínez Zacón, que foi destituída pola alcaldesa en 2020, relata episodios continuados de insultos e trato vexatorio. Esther Fontán fala de actitudes agresivas co persoal. Ambas presentaron as denuncias por separado a través da canle interna do partido, aínda que aseguran que en 2022 xa informaron á dirección do PSOE en Madrid da súa situación, sen ningún resultado. A alcaldesa da Coruña defendeuse a través dun comunicado. Inés Rei considera que se trata dun axuste de contas e advirte que non se pode confundir a discrepancia política co acoso. Di que se non acudiron ao xulgado é porque saben que se trata dunha denuncia falsa e lamenta que se use a canle interna do partido que naceu para denunciar comportamentos machistas con outros fins. A dirección do PSDG asegura que non ten coñecemento das denuncias contra Inés Rei e Lajetuñas e remite a Ferraz. De momento, desde Galicia non se tomou ningunha decisión ao respecto. Pois no PSDG as denuncias por acoso reabren vellas feridas internas e provocan unha guerra con varios bandos enfrontados entre sí. Gonzalo Caballero arremete contra a alcaldesa da Coruña e o alcalde de Ares carga contra a dirección do Partido Socialista en Galicia e exixe dimisións. E Besteiro, pola súa banda, tenta calmar os ánimos dentro do partido convocando un comité nacional para principios da vindeira semana, para dentro de 5 días. Reabren as feridas internas do socialismo galego. O detonante as denuncias de acoso contra José Tomé. Nas redes sociais o alcalde de Ares defende o protocolo antiacoso, pero lamenta que estea en mans de verdadeiros inútiles. Exixe dimisións. Escribe literal, é unha vergonza todo, están acabando co PSOE, vano deixar como a un soar. Críticas que se suman ás da alcaldesa da Coruña, a primeira en levantar a voz. ¿Dónde están? ¿Dónde están? ¿Dónde están los hombres feministas? Ela encabeza un manifesto crítico que xa recibiu máis de 1000 apoios. Para algúns, unha manobra sospeitosa que ela nega unha e outra vez. Y es abonarse a una teoría de la conspiración que desde luego no tiene pies ni cabeza. Mensaxe que non calou nalgúns sectores. Gonzalo Caballero, ex líder do PSDG, considera a Rei parte da desfeita histórica do socialismo galego. A dirección reitera: actuouse con rapidez, en horas, actuouse con responsabilidade. E na contorna de Besteiro sospeitan que estamos diante dunha operación de derrubamento. É por iso que o luns vai a reunir a executiva co obxectivo de convocar o Comité Nacional Galego, máximo órgano entre congresos. Polo tanto, aí os nosos militantes, as nosas militantes, terán a oportunidade de falar. Creo que se fose coherente coas expectativas que o propio PSOE ten despertado neste tema, o señor Besteiro non estaría aquí. A idea de Besteiro non é esa.
E a Executiva Nacional do Bloque Nacionalista Galego expulsou o concelleiro de Moraña, Rubén Fernández Monteagudo, logo de coñecer unha acusación contra el por violencia machista. A dirección do Bloque di que tivo coñecemento do caso o domingo, a través dun achegado da vítima. O luns mesmo comunicoulle o concelleiro a súa suspensión de militancia e pediulle que dimitise e devolvese a súa acta. Rubén Fernández non tiña cargo algún nin responsabilidade política dentro da organización. E a nivel nacional, mañá reúnese Partido Socialista e Sumar para tentar pechar a maior crise que vive a coalición no que vai de legislatura. Yolanda Díaz reclama unha remodelación do gabinete que o presidente Sánchez non está disposto a efectuar. Esta mesma mañá, Pedro Sánchez chamou aos socios a manter a calma e a centrarse no que lles une. Pese a esas discrepancias, yo creo que hai muchas cosas que nos unen. Este venres medirase a saúde da coalición nunha reunión de partidos, sen ministros polo medio. Pediron aos deputados de Sumar como Toni Valero molestos coa reacción do PSOE ante os casos de corrupción e de acoso. Y es que el Partido Socialista se tiene que poner a la altura de la crisis que ha surgido en su seno. Cree Sumar que a inacción do PSOE engorda a Vox, argumento que rebate Sánchez. Nada tiene que ver con la acción del Gobierno de España, tiene todo que ver con el blanqueamiento que la derecha política y mediática está haciendo de Vox. E ante a crise interna, pulla de Podemos. Yo, si le hubiera dado carta blanca al PSOE, también estaría preocupada. Velarra da por morta a legislatura, tamén García Paje. Creo que más que ciclo político lo que tenemos hoy es un ciclón judicial. No centro dese ciclón, Santos Cerdán, que aproveitou a súa comparecencia no Senado para reprocharllos que eran compañeiros de partido que lle deran as costas. Mejor solo que mal acompañado. Pues eso. Un día despois replicanlle as dirixentes do PSOE en Valencia. Está solo porque merece estar solo. Cuanto más lejos, mejor. Mentre Sánchez esquiva a pregunta. No tuve ocasión de poder seguir esa comparecencia. Outro que pasará pola Comisión do Senado será o expresidente José Luis Rodríguez Zapatero. O PP quere saber su relación opaca con la dictadura de Maduro, su papel en el rescate de Plusultra. Noutro caso, no que se investiga a Begoña Gómez, hai novidades. O actual delegado do Goberno en Madrid, Francisco Martín, queda fora da causa. Xa non está imputado. En máis asuntos, unha denuncia por agresión sexual a un menor sacou de Vox. Dimitiu o responsable de redes da formación de Abascal. A vítima tiña 16 anos, cando supostamente ocorreron os feitos. Acusa a Javier Esteban de acoso sexual e de tocamentos. E di, ademais, que ten coñecemento de polo menos outros 2 menores máis que sufriron abusos semellantes. Investigan o alcalde de Gériga, unha vila de Castelló, polos delitos de agresión sexual a 2 menores. O PP pediu a súa suspensión inmediata de militancia e cesou na Deputación de Castelló, onde tamén exercía como asesor. En Navalmoral de la Mata, en Cáceres, unha exconcelleira denunciou o alcalde por trato machista e abuso de poder. O PP asegura que o Partido Socialista está tras desas acusacións para interferir nas eleccións. Máis asuntos. A Garda Civil apunta que o roubo de 124 votos por correo en Extremadura foi obra de delincuentes comuns, os ladróns. Ao parecer, asaltaron durante a noite 4 oficinas e só nunha delas conseguiron levar a caixa forte, onde había cartos en efectivo e esas 124 papeletas. A Xunta Electoral de Badaxoz permitirá que os electores afectados poidan volver votar. Mujeres extremeñas e las mujeres españolas. E as protestas masivas dos agricultores marcan o cumio europeo que se está celebrando agora mesmo nestes momentos en Bruxelas. Máis de 10.000 persoas e centos de tractores rodearon as institucións comunitarias e tomaron o centro da capital europea para protestar polo acordo entre a UE e Mercosur. María. Sí, e temos unha última hora sobre isto porque a presidenta da Comisión, Ursula von der Leyen, acaba de comunicar aos 27 durante a CEA neste cumio do Consello Europeo que esa asinatura do acordo entre a Unión Europea e Mercosur posponse a xaneiro, como así pedía Giorgia Meloni, a presidenta de Italia, un dos países, xunto con Francia, opositores a este tratado de libre comercio, como tamén o rexeita o sector agrario europeo, que por iso se mobilizou aquí en Bruxelas porque
consideran este acordo injusto. Unha gran manifestación que bloqueou o centro da cidade, tamén protestando por esos recortes previstos para a futura PAC, a Política Agraria Común. Unhas protestas que derivaron en fortes cargas policiais. Outro debate clave aquí no cumio está a ser como financiar a Ucraína. A Unión Europea está traballando para acadar acordos para poder movilizar un préstamo de reparación usando os activos rusos congelados. Unhas negociacións que semellan serán longas e moi complexas. Grazas, María. Recuperamos entón esa última hora. Ese acordo co Mercosur queda adiado polo menos ata o mes que ven. Máis asuntos. Alfonso Rueda asegura que a Xunta seguirá defendendo precisamente en Bruxelas que se manteñen os fondos específicos para o sector primario. O presidente da Xunta di que os gandeiros e os agricultores necesitan recursos para seguir modernizándose e poder competir con mercados que non teñen tantos controis sanitarios como o noso, como o europeo. Recursos para non quedarse atrás, para non deixar que noutros sitios onde non se traballa nin con tanto mimo, nin con tantas garantías, nin con tanto esforzo, nin con tantos controis, entren nos nosos mercados e boten por terra todo o esforzo de competitividade que fixemos. Precisamente o sector primario continúa mirando con preocupación ese gromo de peste porcina que lle afecta sobre todo a Cataluña. Hoxe, a Garda Civil e os Mossos de Escuadra rexistraron o laboratorio do que se sospeita que saiu o virus. Tratan de saber as forzas do orde se houbo unha fuga ou non biolóxica de material infectado. Os rexistros ordenounos un xulgado de Cerdañola que investiga un presunto delito contra o medio ambiente nunhas instalacións que, por certo, son propiedade da Generalitat de Cataluña. Pois os casos de peste porcina en Cataluña teñen consecuencias tamén aquí no sector porcino galego. Nas granxas de Galicia hai 1,5 millón de porcos. As perdas con esta crise non cesan. Di o sector calcula que deixa de gañar 1,5 millón de euros cada semana que pasa de crise. Por agora, só hai casos en Cataluña. O gran risco para a expansión da peste porcina en Galicia é a presenza de xabarís soltos no monte. O sector pedilles ás Consellerías de Medio Rural e de Medio Ambiente medidas para reducir a poboación de porcos bravos, sobre todo nas zonas urbanas. Admitir certas variedades de caza que ahora mesmo non están admitidas, como é a caza de rececho, a caza ao salto, permitir que se cace durante todo o ano, buscar algunha modalidade que se adapte ás zonas periurbanas para poder reducir a población de xabariños nas zonas. Reunión da Xunta Directiva do Partido Popular da Coruña. O secretario xeral do Partido Popular, Miguel Tellado, a secretaria xeral do PPDG, Paula Prado, e o presidente provincial na Coruña, do Partido na Coruña, Diego Calvo, encabezaron a derradeira Xunta Directiva do ano. Un acto no que, por certo, renderon homenaxe á traxectoria e o legado de alcaldes e alcaldesas e que puxeron como exemplo de compromiso coa política municipal. E, por certo, que se teñen previsto mañá coller algún bus na provincia da Coruña, lembren que está convocada unha nova xornada de folga. Será o cuarto día de paros no transporte interurbano. Os sindicatos protestan para obter melloras salariais. Tras 4 anos co convenio caducado, reclaman tamén medidas de conciliación e unha limitación dunhas xornadas que consideran abusivas. Máis asuntos, a Facultade de Medicina de Santiago cambia de opinión e acepta a descentralización pactada. A Xunta da Facultade deu o visto e prace ao acordo que se asinara, lembrarán, a finais de novembro polos rectores das 3 universidades de Galicia. Permite este acordo que os estudiantes de segundo ciclo poidan recibir clases tanto na Coruña como tamén en Vigo. A cambio, a de Santiago seguirá sendo a única Facultade de Medicina en Galicia polo menos ata o ano 2029. E os aeroportos galegos van cubrindo aos poucos ese oco que deixou o recorte de Ryanair. No de Santiago, por exemplo, acaban de anunciar 3 novas rutas a partir da próxima primavera. Voos directos dende a Lavacolla a Marrakech, e Ibiza e Xerez, e súmanse a Ámsterdam, Cork, Nova York e Dublín. Falamos agora do temporal porque toda a costa galega está baixo aviso laranxa por fortes ventos. Xa se rexistraron refachos de máis de 140 km por hora, por exemplo, na Mariña. E o temporal non dá para nada sinais de amainar, Andrea.
Sí, un aviso laranxa que non está previsto que cese ata mañá pola tarde. En todo o litoral galego rexistráronse ondas de máis de 7 metros de altitude, o mesmo cos ventos. Chegamos a rexistrar refachos de ata 70 ou 80 km por hora, pero mesmo chegamos a picos de ata 140 km por hora en Viveiro, Burela ou mesmo en Cedeira. E tamén en terra, concretamente no oeste das provincias da Coruña e de Pontevedra, temos activado un aviso amarelo por fortes precipitacións. Por exemplo, en Santa Comba chegaron a acumularse ata 60 litros por metro cadrado, unha situación que, dende logo, invita a ter moita precaución, sobre todo se collemos o coche, pero o principal é non achegarse á liña de costa. Moitas grazas. Unha turista alemá morreu esta tarde en Baiona, golpeada por unha onda, mentres facía fotos nunha zona de rochas. Patricia. Sí, o accidente tivo lugar pouco antes das 3 desta tarde na praia da Cuncheira, aquí aos pés da fortaleza de Baiona. A falecida é unha muller de 85 anos de nacionalidade alemá que foi golpeada polo mar cando estaba facendo fotografías nunha zona de rocha. Segundo testemunhas que presenciaron o accidente, a muller agachouse para sacar as fotos e foi nese momento cando veu unha onda que a arrastrou. Pouco despois o mar devolvía o seu corpo xa sen vida. A muller formaba parte dun grupo de excursionistas cruceiristas que viñeran a Baiona tras atracar esta mañá o seu barco en Vigo. Unha testemuña deu a voz de alarma. Viu como unha onda levaba unha muller que estaba nas rochas da praia da Concheira, en Baiona. Movilizáronse todos os servizos de emerxencias, pero en pouco tempo o mar devolvió o seu corpo. Viña de un cruceiro desde Vigo, foi a dar unha volta e, bueno, quiso facer algunha foto ou algo, acercarse á playa, e en ese momento un golpe de mar pois a levou. Despois a outro golpe de mar, pasado un tempo, a devolveu á playa, non? E o corpo se pudo recuperar. Aínda que a octoxenaria chegara a Baiona nunha excursión organizada, no momento do suceso estaba soa nas rochas, sacando fotos fronte a unhas fortes ondas. Estaba facendo unhas fotos aí das pedras contra a playa, e que vi un golpe de mar grande e levoulla. E depois andaba así para arriba e para baixo, cando a truxe de volta, ya colleron, e estaba morta. Dende o Concello de Baiona piden prudencia nos días de temporal. Desde logo, en estes casos non nos acerquemos ás praias porque o mar engaña muitísimo, parece que está moi lonxe, realmente en un momento, en un segundo, pois pode levar, non? A muller chegara a Vigo a bordo do transatlántico Aidamar, que este xoves pola tarde volveu partir cara a Francia. Pois probablemente o mal tempo tivo que ver nun accidente de tráfico na autovía entre Santiago e Brión que provocou bastantes complicacións no tráfico, longas colas. Ocorreu en sentido Santiago na incorporación á vía dende Bertamiráns Leste. Un coche quedou emborcado, aí o teñen nas súas imaxes, cando accedía á autovía AG56 e por espacio de case 2 horas a circulación foi, como ven, moi lenta. Segundo o 112, houbo un ferido. Xa o saben, estes son días de moito tráfico e tamén de moitas comidas e moitas reunións nas que moitas veces se consume alcohol. A combinación, xa o saben, é moi perigosa e preocupa a falta de concienciación que hai a estas alturas. Un 19% da poboación confesa que no Nadal colle o coche despois de beber alcohol, é dicir, case un de cada 5, sobre todo despois das cenas de empresa, en fin de ano e tamén na Noiteboa. E ollo porque o alcohol está detrás de máis da metade dos accidentes mortais en Galicia. E o exceso de velocidade tamén dispara o risco de accidentes, xa o saben. Na Costa da Morte, por exemplo, están funcionando xa novos radares de tramo despois de que a DXT instalase esta semana a sinalización obrigatoria. Un deles está situado aí, na estrada que une Malpica e Carballo, entre a Filgueira e a recta de Xeixas, nun tramo limitado a 90 por hora. O outro está no concello de Dumbría, na comarcal que vai a Fisterra. Aquí a limitación é de 80. Os dous tramos son coñecidos porque concentran moitos accidentes con feridos graves e tamén con falecidos. É certo que ten unha secuencia de curvas bastante sinuosas, e para nós a nivel estadístico, así rememorando un pouco pois todas as incidencias que tivemos, si é certo que ao longo de todos estes anos sempre hubo bastantes accidentes en esa zona, algúns deles pois cas consecuencias máis graves como ser un accidente mortal.
Imos con temas moito máis agradables, sobre todo para os que lles guste o Capón de Vilalba, porque a 3 días da celebración da súa festa, os criadores comezaron xa cos preparativos dos exemplares para que as aves luzan o seu mellor aspecto. Son xornadas de moito traballo na que hai que sacrificalos, desplumalos e limpalos. Os membros destas 4 familias de Vilalbán levan todo o día traballando na limpeza dos capóns, que competen por fases. Noutra nave fan o sacrificio e logo nesta ocúpanse do desplumado e o baleirado das vísceras. Ahora vamos a sacar a ensuña ao capón e máis sacarlle as tripas para lavalo por adentro. Fanno con delicadeza porque se trata de coidar o aspecto do capón ata o último momento. Unha vez limpio, daquela vamos a recuchir, que volven á caldeira. Pero esta vez é auga limpia, cun pouco de azafrán. O recuchiño é, unha vez o animal pelado, desplumado e limpio, é un golpe para erizar a carne, a piel. É moi complicado. Non hai máquina que faiga este traballo, porque ten que ser moi bonito. As máquinas dan golpes e isto, se o meten nunha máquina, sale destrozado. Algúns destes capóns xa viaxan para os seus destinos fora de Galicia, outros están vendidos de antemán e unha boa parte van para a feira do domingo xunto coas aves dunha trintena de criadores. A cita atrae todos os anos a moitos visitantes que se queren asegurar un manxar para a cea de Noiteboa. Polvo a feira, bacallau a portuguesa, turrón son algunhas das propostas de menú de Nadal para os cans. Tamén hai para gatos, bocados especiais pensados para que os nosos mellores amigos desfruten tamén destas festas. Un prato a base de coello, pavo ou polvo a feira, carne de cocho de Segovia ou bacallau a portuguesa. Son algunhas das suxerencias de menús de Nadal para cans que se completan con entrantes de salmón e rematan con unha sobremesa con turrón. O turrón é 100% natural e non leva nada de azúcar para os cans. La característica que tiene es que son alimentos libres de grano, es decir, grain free, y cuando nos vamos a los ingredientes directamente vemos que tienen un componente muy alto de carnes, llegando al 95%. Tamén hai para gatos, menús pensados para os nosos animais de compañía desta volta no mercado de Nadal de Arteixo. Y hay mucha gente que conoce los menús navideños y hay otra gente que se sorprende, que llega al puesto y se sorprende y dice, ah, mira, turrón para perros. En Navidad come como los perros, como tiene que comer con su comida, no es una persona. A ver, le daría, si le gustase, pero es que ya te digo, es muy especialita. Nosotros lle damos a nosa comida de carne que lle preparamos, que goza un pouco tamén das Navidades, pero nada especial. Este é un posto solidario. A recadación irá destinada ás actividades de educación e formación en benestar animal que imparte a Asociación ACBA con sede en Arteixo. O benestar animal é un dos aspectos que se recoñecen nos premios Exceleite, que se entregaron hoxe en Santiago as mellores granxas de leite de Galicia. Nese acto, o presidente da Xunta destacou o bon momento que vive o sector. Alfonso Rueda brindoulles apoio para os retos que teñen por diante, como as ameazas sanitarias ou a falta de remuda xeneracional. Tempo de Nadal, tempo de iniciativas solidarias, como que mañá poderemos ver no Museo das Peregrinacións en Santiago ás 5:30 da tarde. Celebra o concerto de Nadal a favor dos proxectos africanos da organización Harambee. E hoxe, como dicía, chegámonos a Sanxenxo para coñecer como se está a vivir ali o Nadal. Ali as rúas da vila tamén se tinguen do ambiente destas festas, Iván. O Nadal de Sanxenxo combina rúas nas que podemos pasear debaixo dun manto de luces que axudan a crear esa atmósfera cálida e acolledora destas datas, pero tamén dá a oportunidade de levar un recordo cunha foto inesquecible coa iluminación esa praia tan emblemática como a praia de Silgar de fondo. Aquí as rúas están engalanadas, vístense para a ocasión xunto cun traballo colaborativo de toda a veciñanza que tamén participou na decoración a través de diversas iniciativas, pero o epicentro destas festas está aquí no Pazo do Nadal, unha carpa con forma de iglú na que atopamos diversas iniciativas como unha pista de patinaxe en xeo e tamén un mercado de Nadal ou incluso propostas a medida tanto para maiores como para os máis cativos da casa.
Hoxe celebra un ano máis un dos directores e produtores máis influentes da historia do cine, Steven Spielberg, e cumpre 79 anos con proxectos importantes en carteira. Por certo, o ano que ven estrea película, estrea longametraxe. Boa parte da súa filmografía converteuse en historia da sétima arte, dende a súa primeira produción, que veremos de seguida, o terrorífico Diablo de años sobre rodas, ata a súa obra magna sobre o Holocausto, a lista de Schindler, con ese icónico vestido vermello. Polo camiño, tempo de deixar xoias como ET, Tiburón, Parque Xurásico, Salvar o soldado Ryan e tantas máis. É unha saga de aventuras cun personaxe inesquecible, Harrison Ford, o profesor, arqueólogo e, sobre todo, aventureiro, Indiana Jones, que estivo a piques, por certo, de acabar nas patacas máis dunha, máis de dúas e máis de 3 veces en cada unha das películas da saga. Esta, cecais, a máis icónica, a da pedra. Sexan felices e ata mañá. Chao.